reivindicar o patrimonio que está deteriorado e que debería mellorar. Estas son as nosas propostas. Estamos coa Plaza do Conde Santo. É moi bonita, pero podía ser máis. Sí, exactamente. Un home pediulle a un alcalde de antes de derrumbar metade do mosteiro para así poder facer a súa casa máis grande. E o alcalde deixoulle. Menos mal que agora iso non se pode facer. Plaza e tamén está o concello e ali hai picos que xogan ao fútbol. Utilizando as columnas e a porta como portería. Mirade como queda. Isto é unha animalada. Podemos xogar a diferentes xogos. A comba. Ao pilla-pilla. Ao patinaxe artístico. A bicicleta. Ao relaxo coa corda. As chapas. O escondite. A xogarse jabalís. As muñecas. A calquer cousa menos con unha pelota. Son as pombas que están estropeando a fachada. O concello colocou uns pinchos para que as pombas non se pousen, pero as pombas estánse mancando. Entón investigamos e encontramos que se dispoñemos un pienso anticonceptivo, así poderíamos controlar a poboación e ninguén sufriría. Pode visitar o Pozo Santo. Antiguamente, o Pozo Santo, os peregrinos iban coller auga e despois iban rezar ao Conde Santo. As nosas propostas é que arreglen o Pozo Santo para que todos os peregrinos que pasan por aquí poidan beber esta auga que é milagrosa. Dicen que é milagrosa.